A situación de cría dos corzos é máis confusa que a dos outros animais, exceptuando o teixugo. Na zona temos 3 machos diferentes, que podemos identificar pola súa cornamenta, pero non sabemos moi ben cantas femias hai e en que condicións están. Haberá que esperar a que a natureza resolva as nosas dúbidas.